local social traenos fritos, mantemento. Non é un tema doado, senón pois xa soberá solucionado desde fai tempo, leva así desde que se construíu o centro. Porque iso está sin urbanizar. Incluso hai unha escaleira sin terminar que baixa de Salgueiriños de abaixo. O problema que nos atopamos aí é o problema. É dicir, agora que a actuación que se vai facer no carril vais a deixar ben pavimentada, ben limpa, pero o tema de urbanización é tema de desenvolvemento urbanístico. Propóñovos que pensedes na posibilidade de que este espacio no inverno pois se poda abrir con máis frecuencia ou de alguna forma organizada, non sei cal. Está para utilización das entidades sociais e para a atención das necesidades sociais do Departamento de Servizos Sociais. Este ano no tema das axudas para as festas, antes nos solicitábamos a vos encarregados de pagar. Introducir unhas axudas por concorrencia competitiva que implican efectivamente que presentedes unha solicitude. Todas as islas de contenedores que si houbera recollida de pilas. Sufren moitísimo vandalismo. Non só vandalismo de rompelo, é que rouban as pilas. 4 casas e 6 vivendas están sin alcantarillado e sin agua por non ejecutar un vial de 100 metros. Hai unhas cuotas para cada un dos veciños que serán as que teñen que sufragar a urbanización que está pendiente. Se utilizar línea verde para plantear denuncias sobre esa calle, lo que pasa que, bueno, digamos que sigue sendo peculiar. Fundo ver hai unhas semanas, estamos traballando con elo, cando teñamos un pequeno borrador, acercámonos hasta ali. Nos seguimos vendo e que seguiremos tendo contacto cas asociacións ou cos veciños e que gracias por vir aquí hoxe un día de xullo hasta aquí. Veña, gracias.